Os seis concelleiros do Carballiño repartiranse as competencias totais correspondentes aos tres edís do pasado mandato. O Concello de Boborás avanza na obra da súa piscina e, a pesar dos imprevistos, pode que se estree este verán. O Potiños ten expostas as fotografías do proxecto Pon unha foto na rúa e logo serán entregadas aos seus donos. 5 millóns de cupóns da 11 que se sortearán mañá día 28 levan a imaxe da Festa do Pan de Cea por España. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando da nova corporación do Concello do Carballiño. Neste caso, o goberno local repartirase as funcións daquelas áreas cuxos concelleiros anteriores xa non forman parte deste equipo de goberno. Así, os seis concelleiros actuais terán que tomar o traballo dos nove que había antes. O goberno do Carballiño terá as mesmas áreas que na anterior legislatura, aínda que con máis carga de traballo. Francisco Fumega, actual alcalde, queda coas mesmas economía, facenda, orzamentos, contratación administrativa e urbanismo. O seu segundo, Manuel Dacal, terá industria, emprego, turismo e incorpora comercio antes de Silvia Baranda e protección civil e emerxencias antes de Manuel Sotelo. Alberto Otero asumirá responsabilidades en persoal, seguridade, movilidade e réxime interior que corresponderon a Manuel Sotelo, sumando a maiores obras. En canto a Diego Fernández, conserva cultura e suma benestar social, igualdade, sanidade e educación, antes de Guadalupe Sobrado. Silvia Baranda recolle participación cidadá, suxestións e queixas, xuventude, normalización lingüística e voluntariado, seguindo tamén con deportes. Rosa Fuentes suma competencias en medio ambiente, a medio rural e servizos públicos. E falamos agora de obras. Neste caso, o Concello de Boborás avanza a bo ritmo cas obras da súa piscina municipal. A pesar dos inconvintes que tiveron nos últimos meses, tanto meteorolóxicos como con problemas ca empresa que estaba realizando as obras, a alcaldesa asegura que pode que para finais deste verán aínda se poida comezar a desfrutar dela. Boborás poderá estrear a súa piscina este verán, aínda que sexa o último mes estival. Así o anunciou a súa alcaldesa, Patricia Torres, quen tamén lamentou que a execución das obras previstas para 8 meses tivesen varios retrasos, aínda que agora xa están solventados. Bueno, a verdade que as obras van ben, si é certo que, bueno, como houve un retraso na contratación, houve tamén despois, no seu momento, bueno, unha renuncia por parte da empresa inicial, houve que refacer o proxecto porque había un aumento de costes derivados por a situación económica, entón, iso todo pues, foi generando atrasos, neste caso, pues, no inicio das obras. Entón, bueno, tamén o tempo nesas últimas semanas non foi moi propicio, pero, bueno, eu penso que, inda que sexa un mes, e medio ou algo así, vamos a intentar que se poida disfrutar este ano da piscina en Boborás, se sea a nosa ilusión e as nosas ganas. Vamos a pensar en positivo. Se non fose así, bueno, pois nada, traballaremos para preparar todo o mellor posible para dotar incluso de equipamento interior, taquillas e todo iso, pois de cono ano que ven. Moitas veciños dime, bueno, se estuvemos hasta horas en ela, inda que esperemos un verán máis, non vai pasar nada. Pero bueno, o noso gusto sí que é certo que sería que estivera feita. Pero bueno, as circunstancias ás veces, a burocracia e bueno, circunstancias de inestabilidade que houve a nivel contratación de empresas de obras públicas, pois sí que obrigou un pouco a que fose algo complexo. Pero bueno, aí seguimos con ilusión e con moitos proxectos que xa están en marcha, que xa están obrando neles, e tamén con algúns novos pois, que se van a dar cita pois, tamén próximamente. Nesta zona concéntranse varios edificios públicos como CEIP Nosa Señora de Xuvencos, o edificio de uso sociocultural Manuel Chamoso Lamas, o pabillón polideportivo e unha pista polideportiva ao aire libre. O Concello de Boborás pretende que esta concentración de equipamentos públicos nun espazo limitado permita interactuar entre os usuarios. Obviamente estaba o colexo e a gardería, ahora hai un edificio sociocultural con moitísima actividade que utilizan os veciños moitísimo para diferentes actividades, música, informática, conciliación, bueno, diferentes actividades, sempre está cheo de xente.
O colexio xa obviamente funciona moi ben, e a gardería tamén, e agora pois, un centro de saúde, unha piscina, temos o pabellón que tamén temos unha subvención pedida a Europa para reformalo, que creemos que tamén é importante esa parte. E nada, pois aí traballando que para seguir dotando de espacios de edificios públicos e de servicios públicos esa zona, porque a verdade é que non xa obviamos así, xa sabíamos como iba a quedar estructurado e ao feito de telo, digamos, xa na nosa cabeza e de creer no proxecto e de loitar para conseguir os fondos para poder executar ainda que fose en fases, bueno, pois fai que agora mesmo a xente xa vexe e diga isto é unha realidade. E no Carballiño, dende fai uns cantos días, está exposta na rúa aquelas imaxes seleccionadas entre as 500 que se tomaron no evento Pon unha foto na rúa da man de Potiños. Estarán aí expostas todo o mes de xullo e despois serán entregadas aos seus propietarios. Un dos proxectos anuais da Asociación Fotográfica O Potiños Pon unha foto na rúa está exposto no baixo da rúa principal. Todos aqueles que pasaron polo decorado instalado nesa data poden ver os seus retratos. Este ano, ca alta participación cidadá, fixeron máis de 500 imaxes e un cento delas foron as escollidas para ser expostas. Estarán aí durante todo o mes de xullo e na primeira quincena de agosto serán entregadas aos fotografiados. Temos na rúa principal no baixo do edificio Ramón unha exposición das fotos que fixemos o día de pon unha foto na rúa. Como sempre, todos os anos celebramos a festa dos museos e esa que é un tema global e nos facemos todos os últimos domingos de cada mes de maio pois unha festa de fotografía que pon unha foto na rúa. Facemos un pequeno escenario na Plaza Mayor e ali facemos retratos a toda a xente que ven. Curiosamente, pois todos os anos temos que andar chamando a xente para que veña, pero xa estes dous últimos anos, como xa é unha data que está consolidada, pois non hai problema. Este ano fixemos máis de 500 retratos, 500 fotografías, escollemos 100 delas para que son as que están publicadas. Van estar durante todo o mes de xulio expostas ali, e na primeira quincena de agosto, pois vamos a entregar, regalar a xente que fixo de modelos, non? É unha actividade moi interesante de Potiños que ten moita relevancia porque ten moita aceptación e danos a conocer. Eu creo que é o único sitio en toda España que se fai, polo tanto, pois nos estamos moi contentos e moi ledos de que siga tendo a importancia que ten. E mañá, día 28 de xuño, será o sorteo da 11 que leva en máis de 5 millóns de cupóns a imaxe da Festa do Pan de Cea. A 11 emite para toda España un cupón adicado á Festa do Pan de Cea e que será sorteado mañá 28 de xuño. En total serán 5 millóns de cupóns para toda España ca imaxe desta festa co Pan de Cea e co nome do Concello de San Cristóbo de Cea. O alcalde José Luis Valladares amosouse orgulloso desta iniciativa que pon o Concello nun posto inmellorable. Ainda agora me comentaban que de 10 propostas que se fixo a dirección da 11, pois só 3 foron adiante. Eso quere dicir que consideraron oportuno e pertinente dar a coñecer este produto tan especial que temos en CEA que é o pan que elaboramos artesanalmente e que, bueno, que está recoñecido non só xa a nivel provincial e autonómico e incluso de España, sino tamén internacionalmente. Entón, bueno, é un honor darlle a benvida aquí a CEA, teñen a súa casa aquí en CEA, e, bueno, estamos orgullosos de que o 28, creo que é o 28 de xuño, pois salga a venta, agora xa está a venta, pero o día oficial é cando o sorteo, pois que 5 millóns e pico de cupós, que xa é dicir, unha propaganda impagable pro Pan de Cea, pro Concello de Cea, que quer dicir que, bueno, pois que estamos aí dentro, a pesar de que somos
un concello pequeno e humilde, pois, bueno, sabemos facer as cousas como hai que facelas, e tamén temos vos contactos e vos amigos, porque Pablo e José pois son de CEA. O delegado da ONCE en Galicia destacou esta iniciativa como unha forma máis de apostar por eventos culturais e que teñen algún aporte solidario, como a andaina do Pan de CEA, que tivo lugar este pasado domingo dentro da súa programación. A ONCE, pois con este tipo de accións que tratan de promocionar e contribuir tamén a dar a coñecer, non, o noso patrimonio cultural, artístico, etc., pois que mellor maneira de contribuir dende a ONCE á promoción dos nosos valores culturais que a través da imaxe do noso cupón. Esa tarxeta de presentación social que nos gusta denominar o noso cupón, non? Esta organización que a través dese do que son os cupóns coñecidos por todo o mundo no noso país, que representan tanto a labor social que facemos, pois que mellor que esa tarxeta de presentación para unificar, digamos, os valores culturales, patrimoniales, en este caso, pois, tamén esta festa, non? Que xunta moitas cousas, tradición, cultura, sobre todo un artigo de primeira necesidade, non? Como é o pan, e sobre todo un pan de calidade. A ONCE, como saben, é unha organización social, destacada neste país, principalmente conocida por ser un operador de xogo responsable, de loterías. Todas as nosas persoas que contribuyen, que exercen a venta do cupón, vendedores e vendedoras, todas son persoas con discapacidade, co cal, en sí mismo, xa é un medio de vida para persoas con discapacidade, e ao mesmo tempo tamén é un medio co cal a ONCE recada a solidaridade da ciudadanía española e galega para transformar en oportunidades de vida esa contribución social, non? E hoxe, día 27 de xuño, é o Día Internacional das Persoas Xordocegas. Este día ten o obxectivo de visibilizar en todo o mundo as persoas que presentan esta discapacidade física e sensibilizar ao resto da poboación para ofrecer a súa axuda e deste xeito colaborar para que teñan maior autonomía e mellorar a súa calidade de vida. A xordocegueira é unha discapacidade que padece unha baixa porcentaxe da poboación mundial, que consiste nunha condición que afecta gravemente tanto a vista como a audición de quen a padece e que en xeral limita considerablemente a súa vida. E nos deportes, hoxe o Club Deportivo Arenteiro coñeceu cales serán os seus rivais en grupo nesta primeira estrea da Primeira Federación. Ademais, serán do Grupo Norte. Contámoslles cales son. Esta mañá, o Club Deportivo Arenteiro coñecía a distribución de grupos para a vindeira tempada na que se estrean en Primeira Federación. Así competirán ca Zona Norte, cos galegos Deportivo da Coruña, Lugo e Celta B. De Castela, ca Cultural Leonesa, Ponferradina, Unionistas de Salamanca. No País Vasco, ca Real Sociedad B, o Sestao e a Real Unión de Fran Justo. Co Osasuna B, co Logroñés, co Teruel e o Taranzona. E de Cataluña, co Sabadell, o Barcelona B, o Cornellá e o Gimnàstic de Tarragona. En canto á previsión meteorolóxica para mañá mércores, teremos estabilidade, ceos solleiros, no Carballiño seguimos con calor, 12 graus de mínima e 31 de máxima. Na capital do Ribeiro tamén máis calor, 14 graus de mínima e 34 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordámosle que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou, se prefiren, a través da nosa páxina de Facebook. Recordámosles, ademais, que a farmacia de Garda para esta noite será de José Carlos Díez, na rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. Os 6 concelleiros do Carballiño repartiránse as competencias totais correspondentes aos 3 edís do pasado mandato.
O Concello de Boborás avanza na obra da súa piscina e, a pesar dos imprevistos, pode que se estree este verán. O Potiños ten expostas as fotografías do proxecto Pon unha foto na rúa e logo serán entregadas aos seus donos. 5 millóns de cupóns da 11 que se sortearán mañá día 28 levan a imaxe da Festa do Pan de Cea por España.